Temos aquí a representante da segunda forza máis votada en Chantada, con 1194 votos e 3 concelleiros. Gana un concelleiro, pois o partido que representa Raquel López. Boas noites. Hola, boa noite. Raquel López comentábanos, pois hai un momento que ten unha interpretación tamén contraria, non, destes resultados en Chantada. Coméntenos. Bueno, por qué? A ver, para nós, dende logo, é moi positiva a subida que representamos agora mesmo. Temos un concelleiro máis, pasamos de ser a última forza en votos a ser a segunda máis votada, e iso, dende logo, é positivo. Dende logo, o que sí que lamentamos é que INTA acade a maioría absoluta. Por lo tanto, veixo unha doble lectura. Pero, bueno, estou moi satisfeita do traballo que fixemos dende o Partido Socialista. Quero agradecer moitísimo a todos os nosos votantes a confianza que depositaron en nós, especialmente, idesme a permitir que agradeza aos meus veciños, porque foi unha mesa na que a subida do PSOE foi moi considerable en Muradelle, e lle lo quero agradecer moitísimo. O apoio dos veciños, non? Dende logo. Bueno, formarán parte do seu equipo na corporación pois María Jesús Rodríguez López e Héctor Ledo Rodríguez, non? Como ve, pois esos compañeiros preparados para empezar a traballar xa mesmo, dende logo, xa o levan facendo dende hai meses, como digo sempre, igual que todo o equipo, e dispostos a dalo todo. Dende logo, nos imos a facer unha oposición rigurosa e dura. Esa é a nosa intención. Pechase agora pois unha época, supoño que de traballo. Como foi a campaña do PSOE en Chantada? Pois de moito traballo, porque non son os 15 días de campaña. Foi unha campaña moi intensa dende hai varios meses. Nos empezamos xa dende mediados de xaneiro a facer visitas, a ir a casas, a ir a parroquias. É dicir, foi un longo traballo de moitos meses. En que están a pensar xa para poñerse pois mans á obra traballando pois dende o lugar que ocuparán na oposición? Home, agora temos un papel dende logo máis importante que o que tiñamos antes, porque pasamos a ser a primeira forza da oposición e, polo tanto, temos unha responsabilidade maior. Eso sí, esperamos non defraudar a ninguén e traballar con todas as gañas dende o primeiro día, que é mañá. Foron, bueno, vostedes bastante críticos coa xestión do anterior goberno de INTA, pois un goberno que agora se redita con maioría, e en que aspectos queren traballar vostedes dende a oposición máis? Nos vamos a reclamar todos os aspectos, dende logo, que levábamos no programa. Para eso facemos un programa electoral e para eso loitaremos por el. Fomos críticos co goberno de INTA e o seguimos a ser. É dicir, nos non cremos que fixeran as cousas como as tiñan que facer, e paradóxicamente, a pesar de baixaren en votos, pois acadan a maioría absoluta. Falaron vostedes moito pois de emprego, non, na campaña, que se pode facer pois dende a súa posición? Nos falábamos dun plan de emprego e podemos preparar inmediatamente xa mocións para levar ao Concello e exixirlle a este novo goberno que traballe nese sector, porque é unha das nosas grandes apostas.